Boas tardes, eu son Camila Valentina Figueroa. Eu son Estefanía Machiñano. Somos alumnas de cuarto da ESO A e imos ler un poema que pertenece a Olga Novo, da súa obra titulada Cráter. O poema en sí titúlase Pandeirada das tres cereixas. Eu ollo as frecuencias do teu nome, cando nada se pronuncia. Escoito voces que non se alzan, pero que camiñan descalzas e riba da fariña. E vexo vir as súas pegadas do pasado e vexo as alampadas mirándome, como se eu fose un remoto do futuro. Non creo na alma, pero a túa fai ruidos no meu tímpano, peta dentro das gotas dun ballón no meu lugar natal, espértame pola noite, cantando a pleno pulmón un silencio tan antigo que caso me doe a alma na que non creo oílo. O meu peito é un moucho a espreita, e ao ritmo dos teus pasos entrego toda a miña dozura, os seres errantes que trafican con ferro e felicidade á sombra dun carromato, sen se deter sequera. Baixo a miña caixa torácica, para así refuxiar da xuva batendo palmas. Recoñéceme os instrumentos da corda como unha deles. Eu sigo atándome aos freixes guiadas por unha man, que se retorce co frío na éstase da artrose. Mírame ben, non sou outra que a pastora de 6 anos dialogando co ar e tres cereixas. Por iso son capaz de oír as frecuencias do teu nome, unha por unha, cando nada se pronuncia e aínda retumba. No meu peito, a cóncava distancia do compás, co que te amo. O meu peito é un mocho á espreita. Mírame ben, que non sou outra que a pastora de 6 anos, dialogando co ar e tres cereixas. Deusa campesiña, o único estado no que creo é o teu estado de graza. Non me faz